coches baixaban furoneando Brixton Hill abaixo, bicando as chapas, os gardalamas, as rodas, golpeándose cos cóbados como se acabasen de tocar a campaíña no pavo e fose a hora de pedir a pinta de marchar. Vicente parou no semáforo oposto á saída do metro de Brixton e esperou a que pasase o río de xente que ía e viña do metro. Coa capota do coche baixa e a pesar de levar a radio acesa, Vicente e Jane estaban a mercé dos cruzamentos de berros e ruidos dunha das paradas de metro máis concorridas de Londres. Alternativa e rítmicamente escoitábanse pregarias dos relixiosos apostados nas beiras rúas, chamando a conversión das almas, a abandonar o pecado e a sacar o demo dentro de nós. Berros de véntense 7 mecheiros por unha libra e incenso, incenso. Berros dos membros do Socialist Worker Party, irmás de clase, irmás na loita para salvar o National Health Service, sirenas de coches de policía que ecoaban melodías rápidas e ferintes cunha terquidade matemática. E de fondo, ese son, constantemente increcendo, ese murmurio humano, esa boca de bocas, sempre aberta, saínda do metro, subindo autobuses, berrando no mercado. Vicente aproveitou a oportunidade para mirar desvello a Jane. A través dos lentes de sol, mentras ela se enfeitaba mollándose nun espello que sacou do bolso. Ela devolveu un sonriso de medias pestanas e labios recén encarnados. Cando se abriu o semáforo, o coche saiu en progresión mentras ela buscaba no...